Os orzamentos do Concello de Lousame para 2017 achéganse a 2,9 millóns de euros. Inciden no esforzo investidor. As contas contemplan investimentos por un importe de máis de 700.000 euros. Van esta tarde a pleno. A Corporación Municipal de Lousame celebra hoxe unha sesión extraordinaria na que somete a debate a aprobación dos orzamentos da institución para este ano. As contas ascenden a 2.869.067 euros, 12.700 euros máis que o exercicio anterior, e presentan equilibrio de ingresos e gastos. A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, destaca o considerable esforzo investidor das contas e o incremento das partidas destinadas á atención social. Os investimentos reais suman 715.057 euros. As intervencións previstas máis destacadas polo seu importe están recollidas nos proxectos do Camiño en Seoane, 123.000 euros, o Camiño de Crons á Igresa de Camboño, 110.000 euros, pavimentación no vial de Carantoña, 93.000 euros, e o Camiño de Gandarela ás Minas de Sanfins, 66.000 euros. Estes proxectos inclúen actuacións de reparación e acondicionamento noutros viais da rede de titularidade municipal. Ademais, dentro dos investimentos, o Concello mantén a súa aposta pola mellora dos equipamentos públicos. Neste sentido, os orzamentos recollen contías como os máis de 63.000 euros para infraestructuras no parque público do Colexio da Silva, máis de 17.000 euros para a adquisición de mobiliario para os locais sociais, 26.000 euros para a mellora no punto de atención á infancia ou máis de 11.000 euros para equipamento escénico destinado ao Auditorio da Casa da Cultura. A alcaldesa explica que o capítulo de gastos en bens correntes e servizos reserva tamén recursos para acometer directamente dende a Administración municipal numerosas obras ao longo do ano. Ademais dos investimentos previstos nos propios orzamentos municipais, Lousame recibe este ano máis de 1,85 millóns de euros en proxectos demandados polo goberno municipal e confirmados por outras administracións. O máis relevante é a conexión entre Porto Bravo e o corredor Santiago-Noia. Outros proxectos solicitados dende o Concello e confirmados pola Xunta son os case 200.000 euros para actuacións de saneamento en Seixido e a Filgueira, 60.000 no Plan de Infraestructuras Rurais en Lesende e Fontefría ou 50.000 para acondicionar o patio do colexio. Por outra parte, a alcaldesa sinala o esforzo que poñen as contas na atención ás necesidades sociais da poboación no municipio. Neste sentido, compre indicar que o 20% do total de recursos dos que disporá o Concello neste exercicio destínase a gasto social. Esta taxa é un bo indicador do compromiso do Goberno coa igualdade de oportunidades e coa axuda ás persoas que maiores dificultades atravesan co benestar e a calidade de vida como obxectivos irrenunciables, explicou a alcaldesa.